Tra a presentación de Santa Arna Casa, a consellera de Política Social visitou o campamento juvenil Virxe de Loreto, en Porto do Son. A acompañada polo alcalde tivo a oportunidade de comprobar o bo funcionamento deste servicio e aproveitou para anunciar que os campamentos de do 2020 serán os mellores da historia de Galicia. A conselleira de Política Social Fabiola García anunciou esta mañá que os campamentos de verán da xunta do 2020 serán os mellores da historia. Diso durante unha visita a rapazas e rapaces que dende o pasado venres reseata ata o próximo domingo desfrutan no campamento juvenil Virse do Loreto de Porto do Son. Fabiola García asegurou que os campamentos enmarcados na campaña de verán, ademais de ser un gran recurso de conciliación para as familias, tamén contribúen á educación nos valores que deben definir a Galicia do futuro. A empatía e o respeto polos demais e polo medio ambiente é o mantemento dun estilo de vida saudable. Por iso, indicou que a Xunta de Galicia traballa xa para que no 2020 a programación estival que volveu medrar este ano bata todos os récords con máis prazas, mellores instalacións e cunha mellor atención. Nesta quenda, do campamento juvenil Virxe de Loreto son 120 as mozas e mozos que desfrutan da experiencia. Ao longo das 4 quendas que se desenvolverán en todo o verán, o número de rapaces e rapazas acadará os 420. Neste espazo realizan actividades como escalada, bicicleta de montaña, tiro con arco, surf ou kayak, así como aprenden habilidades de orientación e primeiros auxilios. Estes campamentos que organiza a Xunta de Galicia, que son os campamentos ata a día de hoxe, pois máis amplos, cunha oferta de máis de 10.000 plazas, entre campamentos e campos de voluntariado, pois tamén fan unha cousa que é moi importante, que permiten que os pais e as nais de Galicia poidan conciliar. Nestes meses de verán, os pais e as nais, mentre están traballando, poden ter a tranquilidade de que os seus fillos están ben atendidos, ben acompañados e, sobre todo, que o están a pasar ben. Este é o camiño que queremos seguir, ir dende a Xunta de Galicia, ofrecer cada día máis prazas para que os pais e as nais de Galicia poidan conciliar, para que os nenos e as nenas os poidan pasar ben e o que queremos facer o ano que ven é facer que os campamentos da Xunta de Galicia sexan os mellores da historia de Galicia. A campaña de verán 2019 vai súa lenda o verán que queres vivir a chega a mocidade de 10.000 prazas. A proposta de actividades para esta tempada estival inclúe campamentos, programas de intercambios con outras comunidades autónomas, actividades concertadas, actividades para maiores de 18 anos e campos de voluntariado. Nestas actividades participan mozos e mozas a partir de 9 anos e ata 30. Todos os campamentos están abertos a persoas con discapacidade e, ademais, este colectivo ten unha convocatoria específica para persoas de entre 11 e 40 anos. Así mesmo, hai 100 prazas reservadas para menores de idade que están baixo o sistema de protección da xunta e outras 52 para fillos e fillas de mulleres vítimas de violencia de xénero. Esta campaña de verán incorpora tres novos campamentos, 2.21 que ofrece, aldea perdida na Gransa, Zó de Grisalba en Sobrado dos Monses, outro sobre astronomía no albergue de San Suán de Río Ourense e un novo campamento tecnolóxico nas instalacións souvenirs de Gandarío, titulado Adestrando meu robot. Este ano tamén se incrementa o número de campos de voluntariado, aos que se coñecían como campos de traballo ata os 30 e con cinco propostas novas, a terra que habita no mar no Concello do Grove. Outro de protección e recuperación das dunas de Corrubedo en Ribeira, un terceiro de temática ambiental en Manzaneda, un campo en Aurense denominado Ríos, un mar de castiñeiros e, por último, o primeiro campo de voluntariado intermunicipal que leva por nome vía Sacobea en Boqueixo de Vedra. Desta maneira, os campos de voluntariado en Galicia que pon a marcha a xunta para este verán conteñen 643 prazas, 40 máis das que había a disposición da mocidade en 2018.